Cando pensamos nunha persoa con certa idade, soemos tratalos diferentes polo simple feito de ser maior. A xente cree que os maiores son enfermos, para nada, que son pobres, para nada, que son tristes, para nada, que viven solos. Nada máis lonxe da realidade, que non escoitou alguna vez, por exemplo, dicir deles son como cativos. Esta actitude infantil que adoitamos cos nosos maiores pode mermar na súa autoestima. Para nós unha persona de 75 anos, para min non, pero para moita xente, pois é un vello. Eso non é así. É dicir, é unha persona que ten certa idade, pero que podemos aprender moito del e pode facer moito todavía na súa vida. Acabar con estes falsos mitos sobre a vellez, comezando polos profesionais sociosanitarios, é o gran reto de futuro do sector cara a un envellecemento activo e de calidade. Diso falaron profesionais da xeriatría e xerontoloxía de toda España, Portugal e Sudamérica, no seu Congreso Internacional, que acolleu Lugo nun repleto salón de actos da Deputación. Presentáronse un total de 30 comunicacións científicas, e celebráronse 7 talleres de traballo. A nosa provincia é xunto a Ourense unha das 5 máis envellecidas de Europa e, por tanto, un dos lugares estratégicos para comezar o cambio nos modelos de atención. Ten que haber un enfoco interdisciplinar en que al local cada profesional ten que aportar o seu granillo de arena para obter unha adecuada atención. O objetivo é que o maior teña unha atención centrada na persoa. Unha persoa que ten unha actitude positiva ante a vida vive moitos anos máis de promedio que vive outra que non o ten, hasta 7 anos e medio, e ten, ademais, unha calidad de vida moito mellor. E senón, que yo digan os nosos maiores do Inlugo que desde que participan nos cursos de novas tecnoloxías están máis conectados coa vida. Antes era o futuro, ahora é o presente, non? Entón, temos que optimizar esas novas tecnoloxías no uso diario das persoas maiores, con teleasistencia, con sistemas de videovigilancia, é dicir, é fundamental o uso das novas tecnoloxías nas persoas maiores. Porque envellecer activamente, levar unha vida saudable, participativa e segura coa sociedade. En definitiva, ter un compromiso coa vida.